Expo Beauty, Salón Feiral de Perruquería e Estética de Pontevedra. Os días 27, 28 e 29 de setembro, os profesionais da beleza danse cita no recinto feiral da capital do Lérez. Cursos maxistrais, shows en pasarela, demostracións en vivo, presentación de novos produtos. Expo Beauty, Salón Feiral de Perruquería. Esperámoste. Mi vestidor azul. Un estilo lady romántico con las últimas tendencias para ella y él. Porque el mundo está hecho para ti, en Mi Vestidor Azul te ayudamos a estar perfecto para cada ocasión. Agora, desde Pontevedra, Verán, Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. Xa estamos de volta con todos vostedes e aínda temos moitos temas dos que falar. De momento quedamos en Pontevedra e imos pa praia. Si, escoitaron ben, en Pontevedra pódese ir á praia sen ir moi lonxe. Como? Pois na beira do río Lérez. Paula Palomares estivo ali para contarnos que é outra maneira, como outra calquera, de aliviar a calor. E por fin Lorenzo fixo a súa aparición, parece que para quedarse. Nos imos a dar unha volta pola playa a ver que ambiente hai. Pues es la primera vez que vengo y la verdad que se está muy bien, es bastante tranquilo. Salimos del trabajo sobre las 6, cuando salgamos, y bueno, es la comodidad que tenemos de que no tengamos que pelear el coche. Sí, aparte al salir de trabajar tampoco coger el coche, moverte, luego caravana, es un poco complicado. Y los niños ahora de vacaciones, aquí están jugando. Sí, a verdade é que non Terolas, como a playa da Lanzada, é moi cómoda para a playa dos La Paz. Cuando libramos o cuando traemos la merienda, sí, pasamos todo el día. Que, está todo tranquilo esta tarde ou non? Está bastante tranquilo, ainda parece que hai un pouco de vento, así que non hai moita xente, non. Incidencias por agora ningunha, que siga así a cousa, no menos o resto do verano. Eu penso que esta playa é bastante tranquiliña, non? Sí, hai un ambiente bastante familiar, moitos nenos. Que envidia me dá o vosso traballo, teño que dicilo. Hai que vigilar moito, estar co camiseta sempre posta, non é tan bo como parece, non te creas. Vos sodes máis de monte ca de playa, non? Polo que ves, estades aquí un poquinho apartados. Bueno, depende a ocasión, non? Aquí temos unha playiña ao lado de Pontevedra que está, como podes comprobar, bastante ben. Estamos en coche e a verdad que é moitísimo máis cómodo coller vir ata aquí, que nos leva 10 minutiños ou 15 andando, ou en bicicleta que ter que coller un autobús e marchar ata a playa, ou mesmo indo en coche un día que saes un pouco tarde, se tens que perder media hora de caravana, é moito mellor ir ata aquí. Playeo, piscineo e a pasalo ben. Sí, este verano é o que hai que facer. Sí, ahora hai que aproveitar. Vindes moito por aquí, por esta playa? Moito non, así de vez en cando. Claro. E o canciño tampouco o deixan estar na area. Aparte o soliño pega igual aquí que na playa. Pois ala, tomar o sol, veña. Moitas gracias. Hombre, está aí tomando sol, moi contento. E aquí como deixan vir, ele está tranquilo, pois, pero iso, poden estar aquí no césped. No verde, na area non poden estar na area. Aquí te la pretiño. Sí, aquí está, aparte vivo aquí ao lado casi. Entonces, aquí un paso. De paso que vas dar unha volta ou mellor a correr ou andar un pouco en bicicleta, facer un pouco de ejercicio, xa de paso paras aquí despois a descansar, tomas o sol. E que traedes a merenda, traedes o todo o picnic ou non? Ou simplemente a pasar a tarde? A pasar a tarde pouco máis. Sí? Despois ni que vamos a tomar algo despois a Pontevedra. Prefiro a erva, se puder, se a playa fora erva e agua, prefería antes que area. Que está lendo? A ver, conteme. O Jilguero, un bestseller deste ano. Pois aquí nesta playa fluvial de Pontevedra, en Monte Porreiro, atopamos a único valente, non, que se atreve a pisar, a entrar na auga, porque a xente está toda arriba. No, está ben, está agua un pouquiño fría, pero agradecese que fai moito calor. Onde Pontevedra quedame cerca por non coller o coche, vimos paseando. Sí, estáse ben. Mellor coa marea alta, pero bueno, se cadrou mal. É bonito tamén, é bonito, é unha pena, unha mágoa que hasta ahora non se descubre este sitio porque é relativamente nova. Bueno, Reyes, pois como non me trouxen roupa de baño, decidín quedar aquí co meu amigo Dani a vixiar a playa se me deixa, non? Sí, non hai problema, por suposto.
Pois nada, despedímonos ata a próxima. Vale, por certo, un saudiño ao canal de Rías Baixas. Perdón. É que estou a consultar uns datos, porque di nas enquisas que hai persoas que están a desarrollar adicción aos móviles. Eu penso que non é para tanto, pero imos ver o que dixeron as persoas cas que falou Fátima Rodríguez en Santiago de Compostela, desde Santiago TV. A adicción ao smartphone ou teléfono intelixente é algo xa habitual nos nosos días. O 73% dos usuarios de teléfono móvil aseguran sentir pánico cando non saben onde está o seu aparato. Esa fobia xa está bautizada co nome de nomofobia. E ti, eres un dos que ten adicción ao seu teléfono móvil? ¿Sabes decirme cuántas veces al día puedes mirar el móvil, la pantalla? Pues para mirar la hora sí, pero para usar aplicaciones, a lo mejor yo por ejemplo ni uso Facebook en el móvil, ni uso Twitter, no uso nada de eso. Yo si acaso para mirar el WhatsApp de vez en cuando, pero para poco más. Y a lo mejor, ¿qué te digo yo? Puedo mirar el WhatsApp cada una hora, cada media hora si llega. No, yo constantemente, yo sí. Porque dicen que si lo miras más de 60 veces es cuando empiezas a ser adicto. Pues no lo sé, no sé la cantidad de veces, pero sí que bastante. Hombre, al día no sabría decirte, pero por lo menos 10 veces seguro. Y para ver, pues bueno, para ver si tengo algún mensaje, para lo que lo ve todo el mundo, básicamente, claro. Que sé, 20 o 30 por lo menos. No ¿Para sé. qué? Pues para ver si te llegan mensajes o batería, yo qué sé, en fin, de todo, correos. Por ejemplo, lo utilizas para el correo electrónico o lo miras en el teléfono. Sí, claro. Es que hoy ya se hace todo el teléfono realmente, ¿no? Entonces, por eso no lo miras tanto, ¿no? También. No lo sé. Es algo que no puedes controlar. Hombre, alguna, no sé, hombre, ahora porque estamos echando fotos, estamos de vacaciones y como no, miras a ver si te ha mandado alguien la familia o mensajitos, vas mandando fotos, pero en la rutina diaria yo estoy para arriba y para abajo, no siempre estoy pendiente del teléfono. Más de 100 seguro, sí, sí, por lo menos 100 veces. Trabajo con grupos de turistas, de hecho, y entonces, bueno, a mí el teléfono me hace bastante falta porque siempre uno que te llama, que tiene un problema, cualquier cosa, ¿sabes? Y tengo que estar muy pendiente de él. También es cierto que, bueno, abusamos un poco de las redes sociales y demás, del WhatsApp, del Facebook, del Twitter, ¿no? Pero bueno, en mi caso lo utilizo porque me hace falta y hoy en día no concibo mi vida sin el móvil, sí. ¿Para qué usas? ¿Para sacar fotos, como vemos? ¿Para qué otras cosas en el día a día lo usas? Hombre, en el día a día no, en el día a día para llamar por teléfono, casi siempre. Tengo todas las redes sociales, correo electrónico, mensajería. El correo electrónico lo miras en el móvil también. Sí. Sí, bueno, pues miro el Facebook, el Twitter, el WhatsApp, correo electrónico, lo utilizo para llamar, para ver algún vídeo en YouTube, para navegar por internet, para todo, vamos, le saco bien provecho. Hombre, yo lo uso para mirar el periódico, para eso sí lo uso, si no lo uso para mirar WhatsApp es para mirar el periódico. Pero a lo mejor si veo que está el tiempo cambiando y me interesa saber, pues a lo mejor miro el tiempo por internet. Pero principalmente para usar internet, para eso, para mirar tiempo o si hace falta cualquier cosa, porque eso, si necesito comprar por internet o necesito sacar billetes de autobús, cualquier cosa, uso el ordenador, que es más cómodo y es más rápido. Comprar transferencias en el banco, no, yo al banco no voy, porque lo hago todo desde el teléfono, por ejemplo. Y cualquier tipo de cosa, correo, reservar un viaje, mirar viajes, etcétera, todo lo que te puedes imaginar. Que tengo, es un buen teléfono, tiene ya 3 años, es un poco antiguo, pero tiene muy buena cámara de foto, por eso la uso. Y para el viaje me ha venido muy bien. Si estás en casa, ¿vas de una habitación a otra con el teléfono? Yo muchas veces sí. Yo muchas veces. Porque por si acaso te llama alguien, estás en la cocina. Porque me entretiene, yo muchas veces estoy ahí mirando, pues eso, miro los correos, miro el Facebook, miro cosillas. La verdad que lo miro bastante, pero vamos, que ahora es el móvil, pero antes era con el ordenador, pues eso, las redes sociales y tal. Pero antes no te lo podías llevar al baño. Si lo llevo en el bolsillo porque a lo mejor voy a comer y sé que luego me voy a ir, pues me lo he hecho. Pero de llevarlo por obsesión de el móvil, ¿dónde está el móvil? No, a mí eso no me suele pasar mucho. Me voy al cuarto baño, voy tranquilo, o me voy a duchar, no necesito el móvil porque tengo una radio en el cuarto baño, hay gente que se pone la música con el móvil. Yo tengo una radio, tal. No, lo dejo encima del mueble y si suena, entonces voy, si no, no. Siempre lo suelo llevar encima, sí, porque todo más que lo tenga apoyado en una mesa para que cuando vaya a mirar tenga alguna llamada perdida o algo, entonces procuro llevarlo siempre conmigo, sí. Claro, no puede ser que tengamos una llamada y no la veamos a tiempo, ¿no? Claro.
por la noche, cuando te metes en cama antes de dormir, le echas un vistacillo último. Le echo un vistacillo, pero para poner la alarma. Pues yo uso el móvil para la alarma, echo un vistacillo, pongo la alarma y a correr. Y ni siquiera yo, la verdad, hay mucha gente que lo pone en silencio para que no lo mete, yo lo dejo por si pasa cualquier cosa, una emergencia, ahora te tienen que llamar, pues te llama. Pero que no, le echo un vistacillo para ver cómo está la alarma y a dormir. No, ni siquiera, yo conozco mucha gente que, por ejemplo, duerme con el móvil en la cama, debajo de la almohada o de encima del colchón, pero bastante gente. A mí no me hace falta, yo dejo la mesita y ahí que se quede. Ya cuando suene me levantaré a ver qué dice. Sí, lo miro, pero luego es verdad que quito siempre los datos. Para dormir lo desactivo. Porque hay gente que escribe a todas horas y entonces prefiero, pues eso, lo dejo apagado y ya está. Sí, siempre. Lo pongo en silencio, ¿no? Pero siempre para quedarme a dormir así me pongo a ver el Twitter, a ver las últimas noticias o, en fin, siempre, o el Facebook, tal, siempre le echo un vistazo, sí. Sí, soy adicto al móvil, lo confieso, sí. Pues si tú me comparas a mí con mucha gente que yo conozco, tienen mucha obsesión por el móvil, pero mucho. Pois sí, hai que ter cuidado co móvil por educación, por seguridade, sobre todo cando estamos no automóvil, así que gardámolo que ademais está a autoridade presente, Manuel Omir, voceiro da Policía Local de Pontevedra, benvido. Hola, benvido. Unha labor de seguridade que sen os axentes da Policía Local en Pontevedra sería moi difícil de acadar. Sí, de resumir en poucas palabras, a verdade é que sí, ¿no? Creo que facemos un bo traballo. Temos unha plantilla bastante aceitada, sobre 112 aproximadamente, e, bueno, se está levando a cabo pois moitísimas actividades, moitísimas, bueno, que igual temos tempo de falar. Imos falar delas. Falamos da Policía Local, son moitos que pensan que son os enemigos, que poñen as multas, o menos a Policía Local de Pontevedra, nada deso. Colaboran, traballan, están ao servicio dos cidadáns. Sí, non cabe dúbida que a Policía Local, especialmente, igual que a Garda Civil, parece que somos os malos, ¿no? Porque tocanos lidiar co tráfico, tocanos ter que denunciar, que non é nada agradable, ¿no? Para os policías, ter que denunciar algún vehículo, algún infractor, pero bueno, é o noso traballo, ¿no? Nós estamos convencidos que é un traballo que ten repercusión logo na seguridade do tráfico, ¿no? É dicir, un tráfico fluido, un tráfico seguro, como poden ser as alcoholemias, a velocidade, ou, pois, en fin, ao respeto en xeral ás normas de circulación, vai encaminhada á seguridade de todos nós, ¿no? Que al fin e al cabo é o que máis importa, ¿no? A vida de todos nós. Xa falamos, por exemplo, neste programa, dun programa dirixido aos cativos de Pontevedra, porque a cidade quixose recuperar para os veciños da cidade, e para os cativos, para os nenos, que os nenos poidan andar pola cidade ou ir solos ao colexio a partir de setembro, por suposto. Sí, penso que Pontevedra hoxe como modelo de cidade que ven desenrolando dende o ano 1999 conseguiu unha cidade especial, non? Un pouco falando do pedagogo italiano Tonucci, decía que se construyese unha cidade para os nenos, facemos unha cidade para todos, non? É un pouco a filosofía, é dicir, que sea unha cidade amable, que sea unha cidade onde podamos, aparte, estamos falando de unha cidade pequena, como é Pontevedra, onde podemos desplazarnos prácticamente de un lado, de unha punta a outra, sin necesidade de utilizar o vehículo, non? Pero a vez tampouco podemos olvidarnos da importancia que ten o vehículo en nosas vidas, é dicir, o vehículo é imprescindible para os nosos traslados, ben fora da cidade, incluso dentro da cidade, porque tamén xenera actividade económica. Por tanto, aquí tratouse de armonizar, por unha banda, as necesidades dos peóns, da xente, das persoas, pero tamén respetando os vehículos, non? E dai que se tratara de conjugar unha cousa con outra. Ben, lóxicamente, unha vez que se construiu esa cidade, ese modelo de cidade, bueno, pois, con límite de velocidade a 30, con carrís únicos, como están prácticamente por todas as rúas, a peatonalización que se estendeu máis alá da zona monumental, bueno, contribuyen para que poda tamén ser unha cidade segura para que os rapaces, dende moi pequenos, desde moi cativos, dende os 7 anos, podan ir camiñando aos colexios, non?
é un empeño que levamos traballando dende hai anos. Primeiro empezamos con un colexio, hoxe témolo implantado en todos os colexios públicos do centro da cidade. A colaboración dos veciños e dos axentes é fundamental. Sí, venga, incluso, como decía vostede, nós queríamos recuperar un concepto antigo que existía antes, que era o concepto de tribu, non? É dicir, era aquelo de que hai anos, pois todos cuidaban de todos, non? E cando incluso recordo da miña infancia, incluso de cando iba á escola, que iban dando, como moitos da miña idade parecidas, pois tiñamos, todos os veciños nos conocían, non? E incluso facíamos algunha trastada, os nosos pais sabíanos antes de que chegáramos a casa, non? Entón, ese cuidado que se fai a sociedade cos cativos, non? Parécenos imprescindible. Bueno, aí implicouse non só aos centros escolares, tamén aos comerciantes, que teñen a máxima colaboración, porque hai unhas pegatinas que se distribuyen ao longo de todas as rúas de Pontevedra que se achegan aos colexios, de tal xeito que os rapaces podan, a través dunha pegatina, saber que pode entrar libremente a ese comercio e que a persoa que está ali o vai a axudar. Vai a chamar aos pais, calquer problema que teña o rapaz, vai a ter esa garantía, non? Pero, bueno, o máis importante é a boa recepción que hubo por parte da cidadanía en xeral, a asociación de pais, a asociación veciñais, a asociacións empresariais e, por suposto, os colexios, os profesores, que son, al fin e al cabo, os máis importantes cara a desenvolver este proxecto. E a confianza dos pais. Iso que máis costa, toda a cidade. Costa moito. Costa moito, incluso a veces existe unha contradición, con lembranza, recordamos sempre de nenos que podíamos ir sós. En cambio, ahora como pais parece que temos medo a deixar a nosos fillos que podan ir sós. Moitas veces os medios de comunicación, hoxe que internacionalízase todo. Medo ou a idea de que non somos responsables. Efectivamente, pero moitas veces son medios exagerados, é dicir, non obedecen a ninguna razón especial. Bueno, a verdade é que nós estamos encantados. No primer ano que se desenvolveu en todos os colexios da cidade, pois máis do 63-64% van andando ao colexio. O 60 e tantos % de todos os rapaces entre 7 e 12 anos, o cal é un triunfo tremendo. E dese 60 e tantos %, un 30% van andando só os rapaces. Ainda algúns van acompañados por os pais, pero, bueno, entendemos que tamén forma parte da filosofía da cidade de que as nais, os pais, podan acompañar andando, porque non, os seus fillos ao colexio, pero, iso sí, camiñando. E non só os cativos axudan os axentes de policía, tamén, por exemplo, vostedes ten que coller un avión, van salir do garaxe, atopan unha proba deportiva, por exemplo. Vostedes poden chamar un axente, que ese axente será un cargado de axudar, de atopar e procurar un camiño para poder ir co vehículo onde teñan que ir, con urxencia, claro. Forma parte desa filosofía da cidade que nós tratamos de construir día a día, de que sexa compatible todo, é dicir, nós pensamos que a cidade é compatible os peóns, o tránsito peonil, as bicicletas, menos xogando, que é iso que se trata, alegría nas rúas e tal. E tamén, por outro lado, necesidades que temos de xeito individual, ben como condutores, ben como peón, ben como ciclista, ben como tal. Ben, e cando se desenvolve calquera actividade deportiva ou por unha obra pois que é imprescindible pechar a calquer rúa, lóxicamente nós temos moi en conta as necesidades dos veciños, específicos. Bueno, tratamos de dar unha solución axeitada a cada un deles, co fin de, pois, de alguna maneira, coordinar, e ese esfuerzo que vaya en pro de todos, é dicir, non podemos pensar, bueno, hai que hacer, se corta isto por unhas probas deportivas, pois que se jorobe todo o mundo que non pode ser. Non, aquí se trata de compatibilizar as necesidades de un coas necesidades xerais, en ese caso, pois de calquer evento deportivo, que iso enaltece bo para a cidade, non cabe dúda. E outra cousa que non sei se as persoas de Pontevedra coñecen é a labor de mediación que fai a policía, os axentes de policía. Que consiste? Sí, venga, é verdade, este ano, no ano 2013, puxose en marcha un servizo novo para o que é a cidade de Pontevedra, que é un servicio de mediación. En que consiste? Ben, este caso trátase de arranxar pequenos problemas que moitas veces surxen de maneira, pois, equívocos ou crea enemistades e que se vai acrecentando e moitas veces termina, pois, en procesos judiciais
tremendos, un coste tremendo, e moitas veces simplemente coa mediación, coa intervención por parte da policía, tratando de solucionar un problema enquistado que leva aí moito tempo, problemas especialmente veciñais. Bueno, a verdade é que estamos moi satisfeitos, non? Contamos con un grupo de policías locais, en este caso, que se formaron, preparáronse, a verdade é que está tendo bastante demanda. Xa tedes algún conflicto resuelto? Moitísimos deles, a maioría, a verdade é que os solicitan a mediación, porque isto é totalmente voluntario. Primeiro, ten que solicitarnos o cidadán a mediación, e logo nos ofrecer a outra parte a mediación, ten que ser aceptada, porque para chegar a un acordo ten que haber un inicio, polo menos algo que nos permita chegar a un mínimo, algo que trate de solucionar un problema. A verdade é que máis de un 70-80% dos casos que se nos presentaron está a absorber favorablemente e, sobre todo, a xente que queda moi satisfeita deste servizo. E imos falar das festas que xa arrincan en Pontevedra, festas para uns, para a policía. Para outros. Para a policía non. Non, lóxicamente, ben como calquer cidade de España, que lóxicamente a policía, como é normal, ten que estar presente nas festas dun xeito moi especial. Como se organizan estas festas? As festas de Pontevedra, como ben saben, celebranse no centro da cidade. Iso implica, como é lóxico, maior esforzo, porque, en principio, pechase importantes rúas, especialmente as rúas cara de saída da cidade, cara ás praias, que ten moito tránsito, Raíña Vitoria, Alameda, donde se celebra prácticamente todas as actividades das festas. Iso quere dicir, un maior esforzo por parte da policía, unha planificación con tempo suficiente como para que, podase desenvolverse ningún problema. Logo, lóxicamente, hai unha planificación nos temas de seguridade, é dicir, calquera actuación musical ou cultural ou procesión religiosa, calquera actividade dentro da programación das festas ten que ter un dispositivo por parte da policía. Uns cara ao tráfico, outro cara á seguridade das persoas. Por tanto, hai un esforzo bastante importante, hai un esforzo incluso persoal de cada un dos axentes que implica que moitos axentes teñan que ceder o seu descanso persoal cara a ofrecer o mellor servicio. Aquí o que se trata é de que a xente leve o mellor imaxe da cidade de Pontevedra, das festas, e que todo transcurra ben, e sobre todo que podamos decir que foron unhas festas boas e, sobre todo, o máis importante, que non hubo ningún incidente de ningún tipo, ni pelexa, ni actos vandálicos, ni problemas de tráfico, é dicir, tratar da maior satisfacción posible a xente. Seguro que sí. Manuel, moitísimas grazas por amosarnos o traballo da policía. Moitas grazas personalmente de parte de todo o equipo que nos axudáis. Cada semana estades aquí para facilitarnos a labor de realizar este programa dende as prazas de Pontevedra. A verdade é que nos sentimos orgullosos desta cidade e colaborar cos medios de comunicación, especialmente con este canal, para nós é un orgullo e unha satisfacción e, sobre todo, daros as máximas facilidades, porque é unha maneira de proyectar tamén o orgullo da nosa cidade. Pois seguro que en Celanova tamén tiveron moito traballo responsables de seguridade na festa da Ramallosa ou a de os farolillos. Ímolo ver, non lo contan os compañeiros de Telemiño, pero antes, Manuel, como sempre, imos brindar con viño da terra pola seguridade e por unhas boas festas. Imos a Celanova. O primer fin de semana de agosto, en honor a Virxen da Encarnación, celébrase en Celanova a Festa da Ramallosa. A popular procesión dos farolillos é a única luz ca que conta a vila durante o recorrido, para dar a boa vida ao verán e así celebrar este acto pagán. Isto está que arde e as charangas xa están preparadas para tocar. Boas, boas. Moi boas, que tal? Que están descansando, collendo pilas para cuanto empece a procesión. Estamos cargando un pouco a batería para empezar a darlle caña a festa. Eu sigo aquí na Ramallosa comeza o xogo. Boas noites. Hola, buenas noches. Preparadísimos estades. Sí, estamos deseando empezar ya. Con moitas ganas de festa, si ou non? Moita xa. Pero non as vexo elas así como moi animadas. Sí, dalle 10 minutos, dalle 10 minutos.
Estos teñen que coller confianza. E que estamos cos da hora da Ramallosa que veñen co seu canciño, como se chama o canciño? Jake. Jake. Que traéndelo ben alimentado, porque está moi crecido. Está bien. Mira unha cousa, de sodes vos? De aquí. De Celanova, todo? De alrededor tamén. De alrededor, se non tendes ningún turista invitado. No, entre nós no, somos todos de por acá. A ver, mira, que levades aquí? Pues levamos todas as follas da Ramallosa con os faroles adornados por nós propios. Único. Vándelos a encender ahora, en canto empeza a procesión, non? Exacto, además levamos sangría e calimocho, unha de cada escoller. Sí, para comer nada. Para comer nada. Estos de Celanova sí que están frescos e fresquísimos. Vos, boas noites. Boas noites, boas noites. Que tal? Ben, moi ben. Preparados xa para a Ramallosa? Estamos a punto, a punto. Mira, eso que van moi preparados. ben equipados, non? Fresquísimos están. Fresquísimos. Mira unha cosiña, cantos sodes na vosa peña? 40. Está ben. Pois non estamos todos, falta E logo, xente. por que, onde están os que faltan? Pois creo que se están maquillando, peinando a pestaña, todas as cousas que hai que ver. Entonces hai que verlos despois a ver como veñen, non? Claro, sí. O Día do Orgullo Galego, isto sí que me gusta, Sí. Donde sodes? Cantos sodes e de donde sodes? Somos 40 de diferentes sitios. Algúns de Celanova, outros de arredores. Encantada, recibindo aí que o verán, non? Con esta festa vosa. Sí, pasando as vacacións. Ah, vives fora, estás aquí pasando as vacacións. Fora e paso aquí. Bueno, pero todos seguro, claro, ves a festa. No, nunca se me olvidou a miña lengua. Sí. No. Moi ben. E onde estás tú entonces? En Venezuela. Ai, en Venezuela. Sí. Desde Venezuela para aquí, para Galicia. Bueno, e os farolillos, quen che fixo o arboliño este tan especial? Mira, fixeno eu porque é unha tradición de moitos anos e temos que a seguir levando, procurar que isto continúe. A ver este grupo de rapazas que veñen moi equipadas, vexo vos que vindes preparadas. Que hai aquí? Calimocho. Calimocho. Podo probar un pouco? Sí, podes. Sí. Ben, non está moi fuerte entonces, non? No, pero é a bebida típica da Ramallosa, entón hai que bebela. Madre mía, que volumen traedes. Temos unha cabina como Tomorrowland. Mira unha cousa, como se chama a vosa? Rama Onda, por Márquez. De aquí, de Celanova? Sí. Veña, un hurra por Celanova e Ramallosa. ¡Hurra! Bueno, entre farolillos despido a reportaxe. Espero que hayan disfrutado como disfrutei eu. Hoxe damos a benvida aos compañeiros de Tele20 Xantada que súmase á listaxe de televisións locais que emiten verán. Chegan cun clásico de verán, a carreira de burros de Escairón, e ollo que estivo moi galada. Condorsal número 23, Ricardo. 32 burros, 32 xinetes e milleiros de persoas convirten o campo da Lama de Escairón un ano máis nun gran hipódromo. Benvidos á edición número 64 da Gran Carreira de Burros do Sabiñao. ¡Vamos, Cantón! La gran sesión de fuego de artificio, a las 12 de la noche, Sabiñao 2014. ¿Qué seguir? Que lle parece? Pois pareceme que é o único sitio das 4 provincias que se pode facer isto, porque non hai unha situación como esta precisamente. Unha boa carballeira, un bon terreo que non o hai en calquera sitio. Cada ano parece que hai máis burros e máis xente. E máis xente, efectivamente. Os burros como burros e a xente como xente. He venido de Cataluña a verlo cada año. Llevo 50 años en Cataluña viniendo cada año. Moi preparada para non perderse a carreira de burros. Claro, por supuesto que sí, que hai que venir. Por non se pode perder.
final. Vea, Mónica, vamos a controlar porque ahora es complicado. Atentos. Dorsal 1. O mal xove. A carreira foi dura, corrimos todos ben. O animal correu, entonces ganamos os dous. É a primeira vez que participas nunha carreira? Non, aí atrás este ano xa levo ganado 6 ou 7 carreiras xa, antes de vir aquí. De todas maneiras, que che parece esta gran carreira de Escairón? Esta es la carrera mellor de Galicia. Preparados, listos. Venga, que falta poco, tira, tira, venga, larga así. Secretos uso deste éxito? Vimos con Manolo. O Manolo, o noso entrenador, é verdade. Non veo hoxe porque onte cargouse. Non veo. Quen é o adestrador ese? Manolo, Manuel Gutiérrez. Pero como decías antes, que había que tirar, como era? Que se non mareabaste. Tirar a golpes. Se non o quieto mareome. A ver se ven alguén retarnos. E temos máis música, queremos escoitar máis música feita en Pontevedra. Imos ata o palco da música da Alameda. Ali están preparados os chicos de Que Desilusión. E con eles, Alexandra Carrera, adiante. Hola amigos, estamos aquí de novo con Que Desilusión. E para levar mellor esta tarde, deixo vos con Esa Piel. Buscando el paraíso, pero no lo encontré. Quise volver a ser un crío y sentir de nuevo esa piel. Ser esclavos de la inocencia, poco nada tener que perder, lecciones de una buena vida, garabatos en un papel. Correteos por el salón, ir por las tardes al parque, sonreír entre nubes de algodón. Buscando el paraíso, pero no lo encontré. Quise volver a ser un crío y sentir de nuevo esa piel.
Agora, desde Pontevedra, Verán, Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas, pídeo polo seu nome.